na existencia. Cóidese de aniquilar todo o que non alcanza a comprender. Cóidese de si mesmo, porque non hai cicatriz nin trauma que a mellor maquillaxe logre esquecer. Mellor a escuridade que a penumbra. As sombras producen engano e espanto. Real ou non, resulto e insulto ser o que credes ver. Unha mezcla de dedicación, entrega, esforzo e moita madeira. Ajá, la Virgen. Afortunados son desde este escaparate. Aparición mariana. Tráiovos unha nova que difundiredes como evanxeo alá ata onde alcancedes ver. Como? Vaíñas? A ver, calma. Dentro de centos de anos haberá millo, democracias, redes sociais, mais seguiredes sendo sometidos polas mesmas clases altas, pero con outros disfraces. Desfacedevos da morriña e da patria. Vivides na punta do extremo máis extremo do país, invadidos por fauna e flora que non vos pertence. Velutinas, eucaliptros, eólicas. Nunha paraxe onde o aire torna en vendaval pola presa que tendes a ir. E nas praias, peles e chapapote. Non loitedes por esta terra, non. Nunca máis. Morrer. Morrer está sobrevalorado. Fuxide a lugares exóticos, como Suiza ou Oleiros. Gañade ouros e achegademe ofrendas. Algún milagre obrarei. Outra vez coas túas andrómenas. Agóchate. Traio fuxitivos irmandiños para darlles refuxo e non quero violentalos descubrindo a túa existencia. Pai meu, a tristeza agóame con tal desproveito de talento. Que pasa? Avergoñaste da túa creación? Que pena desmerecer a fama e preferir a axuda de furtivos necesitados. Fuxitivos, Dios. Fíxenche da madeira mellor, pero de nós e de vetas tes cheo o corazón. Que tan retorcidas eiches. Pois polo menos non é formica. Xa están aquí, bule. Que nin me rocen. Benvidos. Estades a salvo. Nas piolleiras só entran os piollos. Eternamente agradecidos. Fágome chamar César o Cejo. Esta é de aviso mudo. Ele é o refén. Ben, por aí, rápido. E despois o Cejo son eu. Vivamos como labregos. Sí, tirados no chan. Davis, atopáronos. Axiña, agochadevos aí atrás, atrás delas. Rápido. Sweet and tea, the
Ah, verde. Verde. Correa. Garrafa. Fuera. Marcos. Fuera. Fuera. Largos. Boa noite. Boa noite, crin que morreras. A morte vai-me dando oportunidades. Eu vou sacando vantaxe. Sales do lume, poste nas brasas, non das aprendido. Así che vai? Dende logo, non fixen carreira como a túa. De labrega a sarxento. Para un ácrata como a min, a xeonllarse non está na lista de prioridades. Santo ceo, isto vai resultar unha rejeifa. Que non temos toda a noite. A ver, ti, identifícate. Vizcondesa, trátase de Dadi, un mestre artesán chalado. Aínda que un escultor de madeira sen parangón. E a que se debe a miña ignorancia? Mellor non saber, Alteza. Ah, deste. Hai tantas enfermidades acumuladas nel e tanto desvaría que só achegarse a risco de contagio. Sí, falacias para desprestixiarme, para ocultarme e non pagarmos encargos. Que facedes aquí entón, sendo eu tan apestado? Quédome co de artesán. E agora tamén cómico. Que facemos aquí neste... Pois perseguir insurxentes que teñen raptado o fillo desta, sospeitamos que entraron aquí. Eu non recordo a última vez que entrou alguén aquí. Axúdanos, por ser fillo meu, corre perigo. Atopades algo? Pois terremos que marchar. Se polo menos houbese un sinal que nos dese algunha pista. Non, Obrouse un milagre. Algo que desear na túa defensa. Que teño un tramanco máis grande do que pensa. Por favor. liberado meu fillo, negociemos. Como que negociar? Acaba cos terroristas! Non, o meu fillo non, non, non. Matando inocentes indiscriminadamente. A que me recorda? Que despropósito. Artesán! Ocultar golpistas é condena de morte. Eu en que empeoro. Razón tes. Mellor traballarás para mí na remodelación do castelo. Construirásme un armario único con colgadoiros especiais onde guardarei a miña roupa de domingo. E que o arcebispo decorou todo de Ikea paréceme tan medieval. En fin, marchamos. Sei como te sentes. Eu non podo ter descendencia, o meu marido desterrado a Castela.
Foi culpa dele ese pagarano. Acabade con el! Alto, alto, alto. Non. El é o aprendiz do artesán. Estaría oculto por medo e confundímolo, pero para cumprir co encargo o artesán precisa del. Moi ben. Está ben. Pero lembrade, ningún acto queda impune. Tedes 3 días para rematar o pedido. Despois, por traición a Corroa, un dos dous será executado. Vamos. Ide diante, Alteza, quedo aquí ultimando os detalles. Moi ben. Temos que arranxalo. Non aturo máis. Xa ves, un armario. A miña creatividade é desmotivada unha vez máis. Non, falo destos actos tan habituais e desproporcionados da vizcondesa. Pero se ti tamén formas parte do sistema. Natureza humana. Reaccionamos cando dano persoal. O que non entendo é que salvaras a vida deste. Sabes que eu non teño ningún aprendiz, verdade? Que non te enteras, artesán. Que o fillo son eu. Natureza humana, rectificar é de sabios. Pero non hai tempo que perder. Tedes que construir unha arma que remate definitivamente co sometemento feudal. Unha arma. Algúnha pista, por favor? A porta principal é o punto máis feble do castelo. Tedes 3 días, mentres eu protexereivos desde dentro. Tal vez teña razón. Ademais, sendo ela a túa nai, Eu son revolucionario. Podes velo como unha cuestión de principios. Eu renego dela. sí, en principios. Agora que o lembro, fai uns días comecei a construir algo que ao mellor pode valer. Pois xa me dirás, porque eu non o vexo. Protéxavos, Xesús, da vulgaridade e da maldade que habita nestes lares, e fuxide do pecado. O pecado é traizoeiro, como o aroma dun peido. O pecado é perseverante, como os pelos de aí de diante. O pecado está baleiro, como a cabeza dun reguetoneiro. Por iso, debemos ser máis fortes ca el. Crede na palabra do Señor noso Pai. Quen é? Un vendedor ambulante? Un político? Peor, ambos. O clero. Deixan a min. Bos días. Vostede tan pronto? Deus madruga. Necesitaba saber como avanza o pedido. Uf, moito queda aínda. Teño falta de materiais, subiron os prezos, hai folgas de transporte... Creo que non souben explicar a urxencia da petición. A mesma raíña Isabel a Católica encargoume persoalmente unha misión: domar e castrar o paganismo irmaldito e impoñer a fe cristián, católica, apostólica e romana. Dura lex, sed lex. Esta xente, cando oe, non escoita. E como pensa facelo? Traio comigo a Santa Inquisición e comezaremos por esta vila, para logo espallarnos por todo o reino de Galicia. Artesán, pedinlle un ídolo, unha talla dunha virxe fermosa e admirable, unha figura capaz de congregar unha extensa agrupación de persoas para o culto e rezo da nosa igrexa. Exixo vela. Non se asuste, ainda quedan detalles que retocar. Aurius tenere lupum. É fascinante e ao mesmo tempo arrepiante. Pero incluso para min resulta pecaminosa. Isto non o podemos subir nun altar. E velaí o máis importante para a igrexa, don dinero.
Tes 3 días para corrixilo. Relixión a goberno, mestura do inferno. Deixas que critique desa maneira tu arte? Quéreme para dun altar colgarme. Oféndesme. Son sublime. Un ser de luz. Xamais deixarei que me corrixas e me vendas. Así son os encargos. Contratanche pola túa xenialidade, pero despois desprezana coas súas propostas. E sorte se pagan. Quen é agora? Non estábamos sós. Un anaco de madeira, con vida propia e aires de grandeza. Inteligencia artificial. Peor, insolencia meiga. Vaguas de resina esvaran polo meu rostro. Sinto un profundo pesar polo meu destino. Síntome atraído por estes lamentos. Son imán das causas perdidas. Raios! Isto non é tristeza. Isto é un meigallo. Canta carrás emana desta madeira. Debería alertalo. Só quedan 3 días. O cego tiña razón. O meu destino estaba moi lonxe da igrexa. E, por suposto, dos irmandiños. Neses 3 días, traballaron sen descanso. Hágase en min. O que fixo que iniciara o meu macabro plan. Envelenaría a auga do meu creador. Morto el, sería libre para elixir o meu propio camiño. Despois, a dose foi letal. Non aguantou máis. Falecía naquela mesma cama onde naceran as súas mellores xenalidades e que a inmensa maioría de vós descoñecíades. Triste final o de Dadi, que mereceu maior recoñecemento en vida. Non houbo alcalde que se molestase. Ata sempre, mestre, que o lume guíe teu espírito ata lugares onde sesas amado e admirado, e as cinzas lembren entre nós a lenda que mereces. Mais o meu plan non remataba aquí. E agora virán todas e non vexo que podo facer. Non te preocupes.
Que diso encargo meu. Bueno, que? Un piquito? Dasme Non xulgues os meus principios. Xulga os teus presuizos. Pagarás por isto. dasme moi mala espiña, bicho. Non vexo claro que rematásemos os 3 pedidos. Pedidos. Como que 3 pedidos? Está o da monxe e o meu. Es que hacen o pedido La da sarxento, verga. Alteza. Xesús, Ah, que non sabían nada. Xesús, a estatua ten vida. O arcebispo vaime queimar viva. Semper fortis, semper fortis. Que fermosa criatura. Felicito a Artesá polo magnífico traballo. Señora, o mestre faleceu. Pois agradecido deberías estarlle. Se el morreu, salvaste ti. Pero... adiante. Decide entón cal foi ese pedido. Construir un arma que aniquile con todos os señores feudais para sempre. Traidora. No. Dora ela. É culpa, Agora entendo o meu presente. é culpa miña. Que podería esperar? Se ten sangre na brega! Debe ser castigada aquí mesmo. Certo, Alteza. Estas cousas fanse sen pensar. Pero A min ocórreseme unha maneira. Eso no armario. Correcto, Alteza. Pero como todo, tan máis utilidades. Inventastes unha nova tortura. De vino! Gardas! Pa dentro! Morrestes, carallo! Alteza, a Santa Inquisición ten que darse a coñecer. E viríalle fantástico un arma tan xenuína. Eu creo que o que necesita a vizcondesa non é precisamente un armario, senón unha arma que aniquile con toda a chusma conspiradora irmandiña. Falas da arma que encargou a traidora. No, falo de min. Que é mellor arma contra os irmandiños que a continuidade da estirpe feudal. Recordasme a min cando era pequena. Que así sexa. Non. Chamareille la doncella de hierro. Por 7 motivos, soy una potra salvaje que va de viaje a lo desconocido.
que pueda irme de corazón. No quiero hierro ni sed de venganza. Quien odia muere y quien perdona avanza. Yo solo quiero duras cicatrices y ser como soy. Como una bota. Marchan deixando devastación. Esa é a súa rúbrica. Polo menos, con tanto alboroto, esqueceronse de buscar o que pediu miña nai. Sedadi estaba convencido, pero non sei onde mirar. Son planos. Teñen relevo. Recoñezo estas formas. Daddy fixo isto a propósito para que eu me decatase. Tamén deixou subrañado o que anotou miña nai. Ten que ser isto. É isto, seguro. Ten que estar cerca. Ten que estar cerca. Teño que mirar. Onde pode estar? Atopeino, atopeino. É isto, seguro. É isto. Irmandiños, é isto. Irmandiños. Imos esperar a que se extinjan. Sabedes que aínda que non se reproduzan, convirten a outros en fiel reflexo. Lei e xustiza non sempre son sinónimos. Temos que acabar co sometemento, temos que acabar co opresión. Derrubar as fortalezas, asaltar o castelo. Aquí está a chave que abrirá a porta que nos conducirá hasta a liberdade. Está aí, é a nosa arma, o ariete. Irmandiños, collamos o ariete, asaltemos os castelos, por os caídos, por Daddy, por todos os oprimidos, por Palestina. Asalto o castelo, asalto o castelo, a por eles.
merecedora de silencio, repouso e respeto. Eu, que a todos amo e por vos rezo. Non me encontro ben. Dóime moitísimo a cabeza, non sei por qué. Agarrádame. Alteza, quizáis sexa momento dunha sucesión. De que me estás falando, infame lixo religioso? De nada, mil perdóns, Alteza, só suxería. Só suxería que aproveitando esta horda de ir malditos analfabetos vindo a mendigar ao noso foso, poderíamos celebrar a sucesión deste vizcondado e darlle paso á súa nova filla. Querida miña nova nai, mirádevos. Está descansa, enferma e maior. Prudente sería deixar máis rendas. O rabaño pídeo. Costra da morte! Irmalditos! Vides molestarme! Que dor! Vides molestarme! Por qué? Estades cansos de min? Eu, que tanto protexo esta comarca que populizo con tanta generosidade, que organizo tantas foliadas e festas gastronómicas. Pedídemo imposible. Que? Luces de Nadal. Agarrademe a cubata. En serio que ledes un redebo. Garras, colled a puta de monxa. No, vizcondesa, estánche enganando. Outra vez o do cupón. Esta noite, os irmandiños, estamos aquí reunidos para acabar coa nobreza para sempre. O de todos os anos. Ves, monxa, o de todos os anos. Levade para dentro este felón e poñede no armario co outra. E ti, eu quería unha filla, non unha vizcondesa. Esa xa a temos. Eu, algen da túa condición e categoría, xa máis poderás selo. Acabaríamos vendendo o castelo de Putación. Hai que nacer a vida! A vida é iso que morre, que sempre morre. Que dura foi, carallo. Mais que meu criador. Como se nota que a maldade resiste mellor o veleno. Dios, que ben me senta a coroa. Por moito que cambie de mansa coroa, os irmandiños estamos aquí para exterminala. Loitemos! Lume! Aquí xa non goberna unha vizcondesa. Goberna unha deidade. Unha virxe. E velaquí o primeiro mandamento. Aniquilar a todos os seres inferiores que veñen ofender o teu fogar. Que comece a batalla de globos! Irmandiños, a poder! Me cago en tío. Non teño.
miseria disfrazada de convivencia y trae a miseria nos traemos. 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 Sí, pero é que eu teño que volver a entrar. Virse, ¿dónde estás? Estamos esperando a todos os irmandiños. ¡Lume! Non cheguei ata aquí para isto. Virse, xa non queda nada. Renderse é a única opción. Non cheguei ata aquí para isto. Prefiro loitar e defender o que logrei. A fama costa, pero máis costa mantela. ¡Loitamos! ¡Vamos, hermanos! ¡Esta é a nosa! ¡Esto va por vos, hermanos! ¡Acabamos con la raza! ¡Lográmoslo, irmandiños! ¡Lográmoslo! Nin deuses, nin tiranos que decidan por nós.
Fuxide dos cánticos de sirena dos gobernantes, pechad os ollos e agudizad os oídos. Isto vai por nós, polo povo, polos oprimidos. Damos dignidade e morreramos por ela. Isto vai por eles, polos que fixaron que o sexo sexa o que é hoxe en día. Por Daddy, por Roberto Mazo, por Félix de la Sierra, eles fixeron o asalto a nosa festa, a festa dos irmandiños. Merecen memoria, merecen recoñecemento. E agora, creente Oriente e que derrumbe os muros da opresión. Alcancemos a liberdade, creente Oriente, asalto o castelo, asalto o castelo. Lume, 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 lume.
I see the lost and see them fall. You break